Pero a base de vela dixe, non, pois ten sentido. Sai o unicornio do libro e parece que salva Leandro e máis Caterina, montan un unicornio e salvan a salvación da cidade, que é salvar o mundo e salvar a través dos sonhos. Isto é todo o contrario que están chamar a literatura social. E isto non é un panfleto, se pode dar todo o libro é iso. O cal non significa que non sexa un libro con preocupacións sociais, que se las ten. Aquí aparece a migración, por exemplo. Aquí aparece o problema da pobreza, por exemplo, da pobreza material. Aparece unha reivindicación da esperanza, unha reivindicación da sinxeleza, da vida sinxela, de que as cousas realmente importantes ás veces non lle damos importancia. Moitas cousas que son importantes non lle damos importancia. E outras que non teñen ninguna importancia sí que